Muiños de vento de 200 metros. Eu estou moi de acordo que as enerxías renovables e sostibles. Moi de acordo. Ese é o futuro. Sí, claro que sí. Pero, ollo, con sentidiño, Ti non podes estar montando muiños de vento en calquera parte. Como mellor aí onde vas montar ese muiño de vento? Tantos metros de altura, con esas palas que fain cataplán, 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 cataplán... O mellor vive xente, que seguramente hai aldeas aí ao lado, veciños, que ese monte onde vas colocar os muiños teñen propietarios. Hai que ter un pouco de sentido. Sentidiño para as cousas, non pode ser. É verdad, necesítase moita enerxía nas cidades, Barcelona, Madrid, necesitan moita enerxía. Pero a ver de onde a colledes. Tede cuidado. Co mellor, estas grandes cidades, Barcelona, Madrid, o mellor son elas as que non son sostibles. O mellor hai que repensar esas cidades, entendedes? O mellor hai que dar unha volta a eso. Enerxías renovables e sostibles, sí, sempre. Pero con sentidiño, con sentidiño.